Basicamente ese é o problema do leite, que nós pensamos que tiñamos que comercializar. Nós directamente o leite si podíamos, aproveitando que aquí na Capela se facía a festa do requeixo e que non había ningún punto de venta na Capela de ese produto porque se facía a nivel particular, cada un na súa casa, pero non se comercializaba, pois pensamos que era unha boa vía para a cooperativa. E fixemos os trámites necesarios e fixemos unha pequena fábrica de requeixo que nos costou moito sacar adiante todas as cousas porque estábamos falando de unha leite cruda que tiña moitos máis problemas que unha leite pasteurizada e porque nos costou moito introducirnos no mercado. Entonces, pois, empezamos con queixo país, con requeixo, que por certo non lle podíamos chamar requeixo, que lle tivemos que chamar variedade de queixo fresco, porque para adaptalo á normativa existente. E despois, pois, aumentamos o queixo fresco, a nata, a manteiga, que temos unha manteiga moi rica tamén, por certo. E despois foi innovando e temos o queixo con chorizo e temos o queixo que chamamos mouro, que é un queixo con unha curación extra e con un baño especial para que lle dé esa cor. E agora, pois, podíamos vender máis do que podíamos fabricar. E entón, pois, decidimos ampliar a fábrica. E nesas estamos, nas obras, para a ampliación da fábrica, porque tiñamos unha cuba moi pequena e entón non permitía facer a cantidad que podíamos vender agora mesmo se a teremos elaborado.